E xa é tempo de miraxes do comentario de espectáculos que, como sempre, traénolo Antón Lopo. Antón, moi boas tardes. Boas tardes, Miguel. Que temos hoxe? Pois regresamos ao pequeno formato, un soporte que nos últimos anos, en plena crise teatral, se convertiu no vehículo idóneo para explorar novas perspectivas. Pequeno formato, pero longo alento, porque o actor Pedro Alonso elixiu nada máis e nada menos que o longo monólogo de Bernard María Coltés pola noite diante dos bosques para facer o seu debut nos escenarios galegos. E faino un debut precisamente tamén il só sin ningunha dirección, un texto angustioso, claustrofóbico, con recovecos sentimentais os que il se enfronta só, e ademais o fai só coa súa vontade e só coa súa técnica. O resultado é un espectáculo no que il sai airoso gracias ao seu poder magnético, aínda que no camiño deixe algúns lastres como poden ser as repeticións, o aceleramento, os matices grosos. Porén resulta fascinante velo evolucionar coa súa soedade polo escenario, chorar até abrirnos as entrañas e rir ata contaxiarnos a súa profunda gargallada. E é que Pedro Alonso deixa claro desde o primeiro cales son os seus obxectivos, e é que o medo é terrible, fainos sentir nenos, e que Coltés é un home imprevisible, nos deixa ao borde do abismo con miles e miles de frases subordinadas, e é que eu me sinto só hoxe e teño moito frío, Miguel. Bueno, pois, abrígate, Antón.